O vindeiro xoves a mediodía abrirá as súas portas a cuarta feira do libro de Ribeira. O acto de inauguración terá lugar a unha co pregón a cargo de Paula Carballeira. Precisamente as actividades dedicadas ao público infantil e xuvenil serán unha constante no programa desta feira, que, como en anteriores edicións, busca fomentar o hábito da lectura entre os máis novos. Xa se inaugura a Feira do Libro, pois, aparte con unha pregoeira que creo que é importantísima dentro do que é o mundo de infantil e juvenil, como é Paula Carballeira, pois, bueno, tamén empezaremos xa con visitas como son con Fátima Fernández, que, bueno, que é unha rapaza de contacontos, que, bueno, que é unha gran animadora dentro do que é no panorama do mundo infantil. E é, sin dúbida, unha oportunidade única para impulsar o noso sector editorial, como todos os anos, para darlle a visibilidade ao libro, para reforzar a programación de actividades que favorezan a dinamización da lectura entre o público infantil e juvenil e tamén, como non, o adulto. Durante as 4 xornadas de feira desenvolveránse tamén numerosos actos de presentación e sinatura de libros a cargo de recoñecidos autores como Rocío López, Manuel Miragaia ou Paco Lobatón. O Concello de Ribeira habilitará na sección biblioteca un espazo para escritores locais como Carlos Callón, Carlos Frixó ou Xosé Vicente Domínguez, que terán ocasión de intercambiar impresións cos seus lectores. Parabenizar aos escritores, aproveitar tamén a reflexión que se fixo para dar a coñecer autores e autoras da nosa contorna, para que ver que eso non é só pasado, que a xente sigue inspirándonos, axudándonos á reflexión, axudándonos a alimentarnos cada día. O acto de clausura terá lugar o domingo ás 9 da noite, cunha emotiva lembranza ao recentemente falecido Plácido Betanzos. Ben, quedounos unha obra aí, entonces pois queremos tamén aproveitar para facer un acto de lembranza a Plácido Betanzos, e en ese acto de lembranza no que participará tamén o alcalde da cidade, regalaránse libros de Para vean no inferno ata esgotar existencias. Nesta edición participan 5 librerías: Arigató, Ler, Pedreira, Cortizas e a NA. A feira permanecerá aberta en horario de 12 a 2 e de 6 a 10. O sábado e o domingo o peche a mediodía será ás 2:30.